Este treito da estrada de acceso ao campo da Feira do Mosteiro en Meis adoita asolagarse todos os invernos. Agora a zona vai ser obxecto dunha remodelación integral para poñerlle fin ás enchentes. Aquí en Meis non temos piscina municipal, pero esta é a piscina municipal de Meis porque ten que chover moi pouquiño para que esta carretera se anegue, para que haya que cortar o tráfico. Aquí varios coches quedaron solagados e inservibles. O proxecto foi dividido en dúas fases. A primeira xa foi executada coa canalización das augas pluviais, uns traballos que asumiu o Concello. Xa está feita, que hai que soterrar, canalizar todas as aguas que se van a derivar desde esta carretera, xa están canalizadas por aí, polo medio desa, por esa serventía que hai ata unhas pistas que hai alá abaixo que van a dar ao río. Agora é a Deputación de Pontevedra que se vai poñer mans á obra coa reforma deste acceso ao campo da Feira do Mosteiro. O proxecto inclúe a humanización da vía cunha plataforma de convivencia sobrelevada con zonas axardinadas e mobiliario urbano. Actuamos nun tramo aproximado de 250 metros, onde se melloran ali unhas beirarrúas, se mellora a seguridade peonil e tamén se fai o enlace coa Praza de España, que consideramos que é importante, non? Darlle continuidade ás beirarrúas existentes e resolver este gran problema histórico que levamos sufrindo desde hai moitos anos. A actuación será financiada por ambas administracións. O organismo provincial asume o 70% do custo e o restante o Concello. A parte da Diputación representan 217.000 euros, que é o orzamento de licitación, e o Concello, pois, coas súas intervencións, gastou ao redor case 100.000 euros, non? Ademais, o inicio destes traballos, que estarán rematados en 4 meses, coincidirán co arranque doutra obra na zona, a remodelación do mercado municipal. Vamos a facer un espacio aberto que non só sirva como praza de abasto, senón que logo lle podamos dar unha utilidade a maiores, e a nosa idea é facelo como un espazo de usos para poder facer logo na praza actividades, o sea, van a quedar os postos hacia os lados, os postos de venta, e o espacio do medio vai a quedar aberto. Para este proxecto, o Concello de Meis vai destinar outros 100.000 euros.